Bueno, empezamos. Bueno, disculpas ante todo, porque a verdade que empezamos con retraso sobre a convocatoria, pero, bueno, último consello antes do descanso do verán, do parón do verán, e, polo tanto, verán moitos asuntos de calado, e, polo tanto, intentarei, despois de pedir disculpas, intentarei resumilos o máximo posible. Empezamos cun acordo da Consellería de Presidencia, ten que ver con actuacións, moitas que está facendo a Xunta de Galicia na cidade de Vigo, actuacións, ademais, importantes de calado. Esta ten que ver cun reutilización dun edificio, antigos xulgados de Vigo, un dos edificios que agora se vai adicar, darlle unha segunda vida, o servicio da cidade, cubrindo, ademais, unha carencia detectada no Concello de Vigo, posto de manifesto por moitas asociacións que decían que non tiñan un local para poder reunirse. Esta actuación, esta necesidade, xa foi coberta pola Xunta de Galicia noutras cidades, por exemplo, o espazo Amizar na Coruña, o edificio Benito Corval en Pontevedra, e agora daremos solución tamén ás necesidades de Vigo neste eido, aprobando, como se fixemos, a licitación das obras que permitan rehabilitar os antigos xulgados da Rúa Lalín de Vigo e destinar este edificio ás entidades sociais da cidade. Saben que se está dedicando a un centro sanitario, Olimpia Valencia, e o outro edificio, o que é o obxecto deste acordo, de licitación dunhas obras por 19,4 millóns de euros. 13.000 metros cuadrados, 6 plantas, como digo, destinado a asociacións que agora mesmo non teñen un local en Vigo onde desenvolver a súa actividade ou queren mellorar este local, e que terán a súa disposición. Haberá unha sala de exposicións, un auditorio con 400 prazas, espacios para reunións e ensaios, cafetería, sala de lactancia. Bueno, a previsión é comenzar as obras, o proxecto se está redactado antes de que finalice o ano, e o prazo de execución está fixado en 16 meses. Por lo tanto, en menos de 2 anos, as asociacións de Vigo, de todo tipo, terán este edificio a súa disposición con esta nova vida que se vai dar a un dos antigos edificios dos xulgados de Vigo, que, ahora, como saben, están todos na nova Cidade de Xustiza de Vigo. Sin saír da cidade de Vigo, cambiando de consellería, Consellería de Vivenda, e dentro do seu obxectivo de duplicar o parque residencial, o obxectivo repetido moitas veces, pasar de 4.000 a 8.000 vendas nesta legislatura. Saben que un dos lugares onde máis incidencia imos facer nesta construción é o polígono de Sampaio de Navia en Vigo, onde hai varios edificios promovidos pola Xunta de Galicia en réximen de concerto social. Queremos seguir, como digo, incidindo aquí, chegar a 1.600 vivendas protegidas, e o que fixemos hoxe é darlle luz verde á licitación para construir 57 novas vivendas de promoción pública no barrio de Sampaio de Navia en Vigo, como decía. Son 12,8 millóns de euros. Con esta licitación de hoxe, estas 57, xa son 316 as que nestes últimos meses están ou en execución ou en proceso de licitación para poder executarse canto antes. Estas 12,8 millóns de euros é unha licitación conxunta de proxecto e obra, e, polo tanto, a previsión é que estén rematadas en xuño do ano 2026 e seguirán completando este obxectivo de 1.600 novas vivendas en Sampaio de Navia e 4.000 no conxunto da comunidade autónoma. Cambiando de área, turismo, a Axencia Galega de Turismo, hoxe aprobamos asinar un convenio co Concello de Mondariz Balneario para mellorar as instalacións deportivas municipais e fomentar o turismo sostible, que cada vez o turismo deportivo sostible, que cada vez ten máis adeptos que combinan as actividades turísticas cunha práctica deportiva en entornos aceitados para elo. O Concello de Mondariz Balneario, sen dúbida, cumpre estas condicións, e o que facemos é asinar este convenio. Son 485.000 euros a mellora das instalacións deportivas en Mondariz Balneario, dos cales a Xunta de Galicia vai a chegar o 40%, 180.000. As melloras van ser renovar os elementos máis deteriorados, sobre todo os exteriores, eliminar barreras arquitectónicas, impulsar a digitalización para poder xestionar dos estabelecementos turísticos a reserva dos espacios deportivos, en definitiva, todo o que ten que ver co obxecto deste convenio. Outro acordo en materia de turismo importante, hoxe
a Xunta de Galicia o Consello da Xunta de Galicia, deulle o visto bo a resolución da liña de axudas para apoiar proxectos tractores que promovan a recuperación para usos turísticos de lugares senlleiros, especialmente significados no camiño. Van ser 4 actuacións, todas elas no camiño portugués da costa, que o que está medrando en términos proporcionais máis de todos os camiños, e, xa digo, son 4 proxectos, un total de 5,3 millóns de euros para apoiar estes 4 proxectos, estes 4 iniciativas turísticas en lugares senlleiros. O primeiro, o máis importante económicamente, vai ser o que permite otorgar 3 millóns de euros para colaborar económicamente na apertura dun espazo hoteleiro e de restauración no Mosteiro de Olla. O proxecto busca restaurar parte deste espazo, que está declarado ben de interese cultural, para dedicalo a usos turísticos, e a aportación desta cantidade, son fondos Next Generation, son 3 millóns de euros. Hai outros 2 proxectos en Cabo Silleiro, en Baiona, no mesmo entorno. Un é para recuperar a imaxe primitiva do chamado Faro Pequeno, instalar nel un espazo de restauración especializado na gastronomía local, 165.000 euros, e tamén rehabilitar o interior do chamado Faro Grande, para poder dedicarlo tamén a uso hosteleiro de restauración, 412.000 euros. E, por último, na cidade de Vigo, no Paseo de Alfonso XII, rehabilitación dun edificio para adicalo, restauración integral, rehabilitación integral, para adicalo exclusivamente a usos turísticos, a usos de vivendas turísticas. Mantense a fachada dos muros interiores, se actúa no interior, e a axuda neste caso vai ser de 700.000 euros. A iniciativa busca colaborar con establecementos de restauración da zona, empresas e actividades ao aire libre que traballarán consuntamente para ofrecerlle alternativas e ofertas turísticas aos que utilicen estas vivendas turísticas neste edificio que se vai rehabilitar. Cambiando de materia, Consellería de Medio Ambiente, hoxe acordamos destinar 5,3 millóns de euros á actualización do Plan Galego de Cartografía. Existe un Plan Galego de Cartografía e Información Xeográfica feito hai anos e que necesita, lóxicamente, por moitas razóns, ser actualizado periódicamente. É necesario terlo actualizado para poder planificar todo relacionado co urbanismo, coas infraestructuras, coa xestión agroforestal ou ambiental, e, polo tanto, o que facemos é pegarlle un impulso importante a esta renovación do plan, actualización do plan de cartografía. 19 departamentos autonómicos, centros directivos implicados nesta renovación conxunta. Vai haber moitas actuacións por darlles unha significativa. Por exemplo, vanse cartografiar, de acordo ás novas técnicas, 80 concellos da provincia de Ourense a escala 1.5000, necesario para ter información moito máis precisa de unha serie de factores que son necesarios para poder actuar nestes concellos. Pero hai outras novedades, son 5,3 millóns de euros esta actualización do Plan Galego de Cartografía. Cambiando de Consellería, Consellería do Mar, hoxe o Consello acordou destinar 1,2 millóns de euros a axudas para mariscadores de a pé que estiveron afectados pola veda temporal que tivo lugar en Galicia no primeiro semestre do ano 2024, en que ocasións é necesario, para garantir a sustentabilidade do recurso e a súa recuperación, paralizar a actividade extractiva. Portanto, se arbitran axudas, e estas axudas que os aprobamos irán dirixidas a 11 confrarías galegas en diferentes, a de Cariña, Noia, Rianxo, Vilanova de Arousa, Redondela, Arcade, Vilaboa, Lourizán, Rasó, Pontevedra e Carril, e a unha asociación de mariscadores en Baldallo. Vanse poder beneficiar aqueles que traballasen mínimo 120 días durante 2022 e 2023, que non estean cobrando outras axudas, e as axudas serán como máximo de 82 euros por día non traballado. Cambiando de Consellería, Consellería de Emprego, hoxe acordamos incrementar o orzamento para impulsar cursos formativos para seguir formando os desempregados e que poidan ou atopar emprego ou mellorar a súa situación laboral se que están traballando. Van ser 7 millóns de euros para cursos de formación impartidos a través dos centros de formación que dependen da Xunta de Galicia. A previsión é beneficiar, que se beneficien estes cursos, como mínimo 3.200
persoas, en principio, en situación de desemprego, pero se non se cubriran todas as plazas, poderá ampliarse a persoas, como decía antes, que estean traballando, pero que queiran mellorar a súa situación, as súas perspectivas laborais, cun máximo dun 30% de persoas empregadas beneficiarias destes cursos, que van ser de todo tipo: administración, comercio, electricidade, informática, transporte, servicios socioculturais, en definitiva, cubrir un abano que se axeite o máximo posible ás demandas que existen agora mesmo por parte dos empregadores. E outro acordo tamén en formación da Consellería de Emprego, importante acordo polo novedoso, un vieiro, unha senda empezada non hai moito tempo, pero que está tendo moito éxito porque as empresas demandan este tipo de formación. Estou falando da microformación, ou sea, aprobamos unha liña de axudas para ofrecer microformacións, é dicir, formacións xeralmente curtas e moi determinadas nunha área específica para as empresas galegas. Ademais, será a demanda, serán as empresas as que demanden estas microformacións. Son 4 millóns de euros e se trata, pois eso, de cubrir necesidades puntuais, apertura dunha nova liña de produción, reciclase por introducción dunha nova técnica na actividade de empresa, todo iso demanda actualizacións, formacións moi concretas, moitas veces moi rápidas, ás veces urxentes, e o que queremos cubrir con esta microformación por 4 millóns de euros que se ofrece ás empresas logo deste acordo. Seguindo na área de Economía, pero ahora xa na Consellería de Economía, hoxe aprobamos destinar 4 millóns de euros ao CETAG, o Centro Tecnolóxico de Automoción de Galicia, que está ubicado en Porriño, para promover unha serie de melloras tecnolóxicas nun centro do que teñen saído produtos, melloras tecnolóxicas moi importantes e que, ademais, se incorporan rapidamente á cadea de valor da automoción que é tan importante en Galicia. Recordarán que hai poucas semanas aprobamos 18 millóns de euros para axudar a todas as empresas de automoción que xiran en torno á gran fábrica de automoción que hai en Vigo, pero non só a esa, tamén a outras industrias as que surten, necesitaban esa axuda puntual para a súa competitividade de 18 millóns de euros, se está distribuindo e agora o que facemos é darlle continuidade, como decía, ao labor que fai o CETAG en Porriño, para que poidan seguir mantendo todo ese conglomerado de empresas que dá traballo a tantísimos miles de persoas, sobre todo na área de Vigo. Actividades de formación, de I+D, creación de 2 novos laboratorios, un para desenvolver componentes do vehículo eléctrico, principalmente baterías, e outro centrado no chamado burbullas de confort, que son eses kits que existen nos vehículos, pois, por exemplo, para facilitar o aparcamento, para todos os automatismos de iluminación, limpia parabrisas, detectores da chuvia, todo eso son as burbullas de confort. Eso, o CETAG desenvolve produtos moi avanzados e os 4 millóns de euros tamén irán destinados en parte a seguir progresando nesas tecnoloxías. Acordo tamén a proposta da Consellería de Economía, hoxe lle dimos o visto e prace a colaborar coa Sociedade RDG, Sociedade de Recursos de Galicia, creada, como saben, recentemente, na que participan moitas empresas galegas e a Xunta de Galicia, esa sociedade mixta, que non só ten como obxecto participar en proxectos enerxéticos que sexan claves para a comunidade, para Galicia, senón tamén ten no seu obxecto social promover iniciativas que garantan a sostibilidade dende o punto de vista enerxético das industrias galegas. Por iso, o que fixemos foi dar o visto e prace a colaborar coa Sociedade de Recursos de Galicia para reducir os custos enerxéticos das empresas que estean asentadas ou en polígonos industriais ou na rede de portos que existen en Galicia. Cal é o obxectivo? Promover o uso de enerxías renovables, aplicar medidas de eficiencia enerxética, e para iso o que se vai facer un completo estudo sobre cal é a situación actual do consumo enerxético nos polígonos e nos portos. Vai ser, na práctica, probablemente a maior auditoría enerxético-ambiental que se fixo nunca en Galicia, porque vais a analizar o nivel de autoconsumo de cada industria, a oferta e a potencialidade de instalar renovables, o estado das actuais infraestructuras enerxéticas. Isto vai dar unha fotografía exhaustiva da situación real en cada polígono, en cada porto, e, a partir de aí, poñer en marcha proxectos ou medidas concretas en cada lugar para reducir os custes e abrir a porta á instalación de enerxías verdes, enerxías renovables. A proposta da Consellería de Educación, hoxe acordamos destinar 2 millóns de euros a seguir impulsando, este é un programa
que vai pola súa cuarta edición con esta, que busca favorecer que estudantes que queiran facer o seu doutoramento podan facelo xa contratados en empresas, en centros tecnolóxicos de Galicia directamente relacionados co obxecto da súa tesis de doutoramento. Por lo tanto, poderán traballar, poderán asustarse ás actividades do centro onde están traballando e isto, bueno, aparte de que enriquece lóxicamente moito a súa tesis doutoral, moitas veces o que acaba é nun asentamento laboral desas persoas, nunha inserción laboral nesas empresas. Xa digo que é a cuarta edición, en as anteriores hai 46, casi 50 estudantes en 33 empresas que se acolleron nas 3 edicións anteriores a esta axuda da Xunta de Galicia para a contratación. Xa están traballando dende entón nesas empresas. Xa digo, 2 millóns de euros para que poidan, durante un contrato, isto dura 5 anos, eses 15 estudantes facer a súa tese de doutoramento nas empresas directamente, empresas e centros tecnolóxicos directamente relacionados co obxecto da súa tese. Cambiando de Consellería, Política Social, hoxe démoslle o visto bo a unha nova convocatoria de axudas para a reducción da xornada de traballo e, polo tanto, fomento da corresponsabilidade. Son 620.000 euros para favorecer, para complementar a reducción de soldo que se deriva dunha reducción de xornada, complementarlo con estas axudas. Van dirixido a todo tipo de unidades familiares e para persoas que reducen a súa xornada laboral para o cuidado dun fillo menor de 3 anos ou menor de 12 se ten unha discapacidade igual ou superior ao 33%. A cuantía das axudas oscila entre os 1.700 mínimo, 3.700 máximo, en función da porcentaxe de reducción de xornada, das fillas e fillos que se teñan, e, por darlles un dato, na convocatoria anterior, máis de 300 familias recibiron esta axuda dirixida ao fomento da corresponsabilidade. De feito, nas familias de persoas de distinto sexo só poden acceder a estas axudas os homes para intentar invertir a tendencia de que sempre a reducción de xornada nas familias de dúas persoas do distinto sexo sempre a porcentaxe moito maior de mulleres e, por lo tanto, neste caso concreto, só os homes poderían acollerse. En política social, outro acordo de política social, Galicia foi pioneira en aplicar a gratuidade en todas as escolas infantís da comunidade. Como saben, queremos seguir ampliando a oferta de centros de educación infantil de 0 a 3 anos, tamén promovidos polos concellos, e hoxe aprobamos unha convocatoria de axudas de 34,1 millóns de euros para que os concellos poidan seguir creando novas prazas públicas de primeiro ciclo de educación infantil. É a terceira vez que se pon a disposición dos concellos este tipo de axudas e, polo momento, van concedidas a fondos para a creación de ao redor de 1.000 novas prazas. Por tanto, volvemos a facer esta convocatoria para seguir ampliando a oferta e o que se trata é de seguir construindo novos inmobles para que poidan ubicar estes novos centros ou ampliar os xa existentes. Isto por unha banda, serían, como decía, 34,1 millóns de euros. E, por outra parte, e tamén neste eido, dimos o visto bo a orden de axudas para colaborar cos concellos no sostemento das prazas de educación infantil en centros de titularidade municipal que xa existen. Son 7,7 millóns de euros que contribuyen, xunto co esforzo económico dos concellos, a gratuidade de 7.300 prazas en 142 centros de titularidade municipal. Cambiando de área, Consellería de Sanidade, hai 2 acordos. Bueno, se me permiten, deixo os 2 de Sanidade, porque o último vai explicar o conselleiro. Antes, un acordo, un informe elevado pola Consellería de Facenda, que creo que ten unha importancia do punto de vista do coñecemento das cifras da situación real moi importante. Bueno, saben vostedes que o acordo bilateral entre o Goberno central e o Goberno catalán, polo menos o Goberno en función, xa se ten dito, reaccións por non só das autonomías dos presidentes e presidentas das comunidades autónomas presididas polo Partido Popular, senón moitos presidentes, ou algúns, os presidentes socialistas, se teñen manifestado en xeral dicindo que este acordo vai ir en persuicio das facendas autonómicas, en todos os casos, e o que hoxe examinou o Consello da Xunta de Galicia foi un informe, como decía, elevado pola Consellería de Facenda, donde se pon negro sobre blanco as cifras que Galicia deixaría de percibir co acordo que se nos anuncia que se pechou
entre o Goberno Central e a Generalitat de Cataluña. O que fixemos foi avaliar, desde o punto de vista absolutamente obxectivo, e, por tanto, contrastable, o impacto que tería a salida de Cataluña do actual modelo de financiación autonómica, o que Galicia deixaría de percibir. Este informe revela que Galicia deixaría de percibir 444 millóns de euros ao ano, pola caída de achegas que agora mesmo se están facendo dende Cataluña o Fondo de Garantías e tamén pola merma de recursos que tería o Estado para despois poder redistribuílos. En concreto, Galicia perdería 270 millóns de euros do Fondo de Garantía, que é o que asegura que as comunidades autónomas con maiores ingresos contribuyen ás que, por poboación, ahora mesmo teñen menos. Tamén Galicia deixaría de recibir 83 millóns do Fondo de Cooperación e deixaría, por último, de percibir 91 millóns porque quedarían comprometidas as transferencias de financiamento finalistas que perciben as comunidades autónomas. Galicia percibiría con este acordo 91 millóns de euros menos, pois, por exemplo, para políticas de emprego ou para atención á dependencia. Isto sería o impacto, 444 millóns de euros, medido pola Consellería de Facenda en base a criterios absolutamente obxectivos, tanto como o que se viña percibindo, coa salida deste réximen, co cambio, polo que se nos está anunciando, de Cataluña. Lóxicamente, se outras comunidades autónomas, Madrid e Baleares, pediran o mismo, pois estaríamos falando dunha cantidade moitísimo maior. Pero simplemente, co que agora coñecemos e que parece ser que o Goberno Central pretende impulsar, a perda de Galicia serían 444 millóns de euros. Por lo tanto, esa financiación singular que se propón para o resto das consellerías en Galicia tería agora mesmo, sin outros condicionantes que probablemente aumentarían e moito a conta, tería un impacto directo de 444 millóns de euros, fora as complicacións xurídicas polos quórum exixidos e polas prohibicións na LOFCA, fora o principio de ordenalidade, todo eso, lóxicamente, encarecería, probablemente subiría a cantidade que Galicia deixaría de percibir, pero agora mesmo, en cálculos obxectivos, 444 millóns de euros estaría cifrado o que Galicia deixaría de percibir se fora adiante este acordo. Decía que hai tres acordos da Consellería de Sanidade, o último vai explicar o conselleiro. O primeiro ten que ver coa prórroga ata a final deste ano do concerto que o Sergas, a Xunta de Galicia, ten co Hospital Povisa de Vigo. Saben que atende a unha parte dos veciños do Morrazo e tamén de Vigo, que libremente poden decidir se son atendidos no Hospital Público Álvaro Cunqueiro ou ben no Hospital Povisa. A día de hoxe hai 119.000 persoas atendidas en base a este concerto que a Xunta de Galicia ten con Povisa neste hospital. Esta prórroga supón 27,8 millóns de euros ata o 31 de decembro, pero, lóxicamente, ten un concerto que ven dende o ano 2014, as cousas mudaron, existe agora unha infraestructura moi potente para atender a área de Vigo, hai unha nova infraestructura sanitaria, tamén cambiaron as necesidades dos pacientes e, polo tanto, a Xunta de Galicia está rematando un análise das necesidades reais asistenciais que ten actualmente Vigo para actualizar a carteira de servicios que se poida acordar con Povisa e, ao mesmo tempo, estamos traballando na redacción dos pregos de contratación do novo acordo o que chegaríamos con este hospital en función dos resultados desta análise. Pero o acordo de hoxe foi prorrogar este concerto ata o mes de decembro, xa que chegaba inicialmente a súa duración ata este mes de agosto. Outro acordo, antes do que explicará o conselleiro, ten que ver co destiño que os acordamos de 4 millóns de euros para colaborar nos programas municipais de asistencia a persoas con trastornos adictivos, nas chamadas UMAD, que existen en varios concellos de Galicia, unidades de drogodependencias, titularidade municipal, que só no ano 2023 atenderon a máis de 7.000 persoas, 7.200 concretamente, en torno a esa cifra. Por tanto, a colaboración da Xunta de Galicia faise necesaria mentras non se culmina o proceso aberto a través da Federación Galega de Municipios e Provincias para integrar paulatinamente estas unidades, estas UMAD, no Servicio Galego de Saúde e que deixaran de depender dos concellos, non foran titularidade deles como ata o día de hoxe son. De feito, se crearon hai pouco tempo dos grupos de traballo para analizar a situación laboral das persoas que traballan nestes centros, as súas posibilidades de integración,
e tamén o estado dos inmobles, canto son, a súa disposición, porque, lóxicamente, se fixera integración, estaríamos falando de integración de persoas e tamén de edificios. Digo que isto é unha negociación aberta coa FEGAN, que calculamos que en máximo 2 anos podería estar culminada, pero mentras esta colaboración é necesaria e por iso hoxe acordamos esta aportación de 4 millóns de euros dende a Xunta de Galicia aos concellos que teñen estas unidades. E o último acordo, les decía, que explicará o conselleiro, pero un acordo importante. Ten que ver coas medidas que a Xunta de Galicia quere implantar para mellorar a xestión e o control das incapacidades temporais. A partir de setembro se vai incorporar unha serie de medidas en atención primaria e nos hospitais dentro dun plan global que o que está buscando é que toda a xestión das baixas sexa máis operativa, sexa máis eficiente, sexa máis áxil e realmente atenda e otorgue esta condición a quen realmente está en condicións de obtela e tamén o contrario. Por iso se establece unha serie de medidas para mudar algunhas das prácticas que se viñan desenvolvendo ata agora, pero doulle a palabra ao Consello de Sanidade para que se explique máis polo mío. Bueno, bo día. Como xa comentou o presidente, a Consellería de Sanidade levou a Consello da Xunta unha serie de medidas co objetivo de mellorar e optimizar o que é o procedimento da prestación de incapacidade laboral. Como todos sabedes, o absentismo laboral é un fenómeno complexo, sistémico, multifactorial, con gran impacto sanitario e económico e que, sen duda, inflúe de maneira decisiva na productividade da poboación. Os datos falan por si solos. Galicia, unha taxa xeral de absentismo laboral de 7,8%. Cando falamos de educación e sanidade, se leva por encima do 10%. O tempo medio da baixa é de 73 días e actualmente temos 57.438 persoas de baixa. En relación a outras comunidades autónomas, en Galicia a incidencia, o número de prescripciones está por debaixo da media nacional, pero a prevalencia, o sea, a duración de lo que é a baixa, está moi por encima, con lo cual o que nos costa esas baixas nos convierte en a segunda comunidade autónoma tras País Vasco en términos económicos. Por lo tanto, o objetivo principal, xa se comentou, é racionalizar, simplificar e, por tanto, agilizar todo o que é o proceso e, de xeito, volverlo máis eficiente tanto para o paciente que solicita a baixa como para o facultativo que a prescribe como para o sistema que é a que a paga. Fundamentalmente, son 6 medidas. A primeira sería un programa de intensificación da actividade de inspectoras, fundamentalmente con 2 medidas. A primeira é estimular a consulta presencial. E a segunda é unha creación en servizos centrais dunha unidade de apoio aos médicos prescriptores dos procesos de incapacidade temporal. Esta medida é boa, o sabemos xa. Nestes últimos meses se analizou un 10% das persoas de baixa, aproximadamente 7.000 pacientes, e tras a inspección, o 40% dos pacientes retornaron ao seu posto de traballo. Por lo tanto, só o 60% dos pacientes citados estaba justificada a incapacidade temporal. A segunda medida sería o que é a vinculación do parte de confirmación a unha cita presencial. Desde finais de setembro, os partes médicos emitidos polo facultativo da atención primaria que estiman a duración do proceso de incapacidade e establecen a data da próxima revisión o recoñecemento deberán fixar unha correspondente cita presencial. É o que din esta medida. A terceira medida sería o que é unha emisión de partes de incapacidade temporal desde a atención hospitalaria. Serían, neste caso, os servizos de admisión, os que automáticamente, cando vai ingresar o paciente para un procedimento quirúrxico, por exemplo, emitan o que é un parte de baixa. Deste modo tamén se quita traballo aos facultativos de atención primaria.
Outra medida tamén vai ser a automatización do que é o proceso en casos de la incapacidade temporal de longa duración, como poden ser, por exemplo, algunhas fracturas. Longa duración se considera de máis de 60 días ou algúns procesos patolóxicos oncolóxicos. Os que tratamentos oncolóxicos duran moitos meses e que sabemos que a incapacidade temporal vai ter como mínimo un número determinado de meses. Neste caso, se vai favorecer desde unha plataforma que é Saúde, o que é esa emisión dos partes de baixa, evitando tamén tanto que o doente como o facultativo que ten que prescribir teñan que facer consultas polo medio que non aporta nada, porque sabes de antemano que esa incapacidade temporal vai durar moito tempo. A quinta medida, tamén moi importante, é a colaboración coas mutuas, a interacción funcional da Seguridade Social e con as mutuas, de maneira que os procesos que dependan da realización de probas ou procedimentos, as mutuas poderán realizar ditas probas. De maneira que, desde que o momento en que se prescribe a proba, os Sergas ten que actualizarlo en 2 días e desde que se autoriza ten que facer esa proba con un máximo de 8 días. Por outro lado, e isto é moi importante, esa prueba, por exemplo, unha imaxe radiolóxica, un TAC, unha resonancia, esas pruebas se cargan directamente o que é na historia clínica electrónica del paciente. E, ao mesmo tempo, tamén se asocia el informe a unha cita presencial. De maneira que, por un lado, evitas moitas veces que se repitan incluso as pruebas dentro, por un lado, nas mutuas e, por outro lado, no que es dentro do sistema de saúde público. Por poner un exemplo del número de probas, no primeiro semestre deste ano foron autorizadas 5.401 probas, que son moitas probas. E, por último, na sexta medida tamén moi importante, é a creación de unidades asistenciales especializadas en procesos patológicos traumatolóxicos e psiquiátricos menores, que representan a maior carga de procesos de baixa temporal en noso entorno. De maneira que estes procesos, cando superen unha determinada cantidad de tempo, en este caso serían 45 días, esta unidade de asistencia de apoio intervendrían para ver realmente a necesidade ou non de prolongar a incapacidade temporal. En resumen, probas para mellorar o que é unha prestación sanitaria e tamén, non solamente eso, sino tamén loitar contra o fraude en que existe en o absentismo laboral. Por miña parte, nada máis, non sei se hai que agregar alguna medida. Pois nada, felices vacaciones, vosotros que podéis disfrutarlas. Boa tarde. Queríalle preguntar sobre 2 asuntos. Un é o informe de contas que coñecemos a semana pasada, a marxe dese sobrecusto que detectou de 470 millóns pola elección do modelo. Hai outras eivas, digamos, había gastos mal atribuídos, falaba de que a propia concesionaria escolleu quen a supervisou. Entón, queríalle preguntar a súa postura, porque además vostede formou parte do goberno que decidiu este modelo. Queríalle preguntar se considera que, a vista destas conclusións, será mellorable a elección que se fixo. E se volvería a escoller un modelo similar na actualidade en caso de que houvese unha crise. Tamén lle quería preguntar polo caso dunha exalto cargo da Xunta que pasou a unha empresa privada uns meses despois de firmar unha adxudicación a unha empresa do mesmo grupo. Queríalle preguntar por que a Xunta considera que isto cumpre a súa propia lei. Gracias. Sí, un momenteño. Bueno, sí, antes de responder a estas preguntas e a todas as demais, quería expresar ou transmitir a máis firme condena da Xunta de Galicia, unha vez máis, por desgracia, frente, parece ser, presunto asesinato dunha muller a manos do seu home na Coruña. Gustaríanos a todos, amigo primeiro, non ter que facelo cada vez que se produce, pero por desgracia é así e, por lo tanto, reafirmar a nosa loita contra a violencia machista con todas as consecuencias. As preguntas, sí, mire, parece que a pregunta era si
volveríamos a escoller este sistema de construción. Era un sistema excepcional para un momento excepcional. Nun momento en que, se non se acudía a este sistema, o hospital non se podía construir ou tería sido completado moitísimo máis tarde. Era necesario, e despois a pandemia, lóxicamente, non se sabía cando se decidiu este sistema, pero a pandemia acreditou a necesidade de ter un hospital, e un hospital, ademais, que creo que, do punto de vista da xestión sanitaria, funciona de xeito magnífico. Por lo tanto, situación excepcional para momento excepcional, que non se volveu dar, e a prova é que só se acudiu a este sistema unha vez, cando creo que era necesario acudir a este sistema para ter hospital, senón, insisto, non podría ter sido posible. En todo caso, eu celebro que a discusión agora sexa o sistema de construción, e xa non se diga, como os mesmos que están criticando isto, antes criticaban e decían que era un hospital privado que non iba a ter xestión sanitaria pública e que, por lo tanto, iba a ser todo un desastre. Me acordo que me alegro moito de que isto xa este zansado, de que se vira que todo aquilo que se decía non era verdade, e agora a discusión teña que ser esta a raíz dun informe que tamén o mesmo informe recoñece que este era o sistema que permitía construílo nese momento. Respecto á segunda pregunta, mire, a Oficina de Incompatibilidades da Xunta de Galicia pronunciouse, e podo asegurar que o fai de xeito absolutamente obxectivo, e coa normativa actual non existía esa incompatibilidade, por iso se deu a autorización, pouco máis podo decir. Hola, buenos días. Hola. Sobre el tema de financiación de Cataluña, que se ha referido usted al coste que tendría sobre Galicia, a mí me gustaría saber si usted está de acuerdo con Ayuso, que ha dicho muy recientemente que Cataluña está ocupada, que es España quien paga las facturas e incluso ha llegado a hablar de golpismo. Mire, yo pretendía además el encargo que tenía la Consellería de Facenda es ser muy riguroso y actuar sobre datos objetivos. No hay nada más objetivo que los números. Los números acreditan 444 millones de pérdidas para Galicia si se permite este sistema. Por lo tanto, yo es la valoración que quiero hacer. Creo que en estos momentos mi obligación como presidente autonómico es hacer todo lo necesario para que Galicia no pierda esos recursos. Y si los va a perder, el que provoca que los perdamos, que es el Gobierno central, tiene que hacer lo necesario para, como mínimo, equilibrarlos. Porque estoy seguro que van a ser más. Y eso es lo que ocupa ahora mismo mi trabajo y lo que son mis valoraciones, que creo que en ese sentido son indiscutibles. Lo digo porque aquí los partidos de la oposición discuten esto y alguno incluso será capaz de decir que salimos ganando, pues salimos perdiendo casi 500 millones de euros. Presidente, sobre esta cifra de 444 millóns de euros, a Xunta vai, supoño que xa está traballando nos orzamentos do ano que ven. Como se van facer? Van se facer tendo en conta esta cifra de algún xeito ou en absoluto, tendo en conta os ingresos que tería Galicia sin esa modificación? Gracias. Sí, mire, a día de hoxe coñecemos o que coñece todo o mundo. O malo é que todas as cousas que se nos foron dicindo que nunca as faría o Goberno Central, o malo é que se está facendo, sempre polo mesmo, para que Pedro Sánchez siga sendo presidente do Goberno, non para outra cousa. Por lo tanto, estamos na mesma situación. Eu moito me temo que a folla de ruta, si poden é facer exactamente o mesmo. A nos obriga orzamentar para ter os orzamentos en tempo e forma, orzamentar de acordo coas previsións dos datos oficiais que temos agora mesmo. Pero, dende logo, vamos a decir, a mosca detrás da orella, por suposto que a temos, e a actividade de prevengan tamén. E en canto vexamos algún tipo de actuación, pronunciamento oficial, calquer tipo de cambio de criterio que sí que impacte directamente, entón aí a cousa cambiará e cambiará moito. Por agora, o que temos que facer é decir os supostos persuicios. Digo, frente aos que din que isto é beneficioso para Galicia. Non, 444 millóns de euros menos. Imos seguir orzamentando, non temos outro remedio de acordo coa situación actual, pero estaremos moi vixiantes, que non cabe outra cousa. É moi significativo o silencio, a desaparición da escena pública da ministra de Facenda, mesma que dixo que isto non se daría en ningún caso, pois menos de 10 días despois resulta que sí que está dando. Por lo tanto,
Dende logo é para estar moi preocupado e para estar prevenido para reaccionar en canto sexa posible. Seguiremos pedindo, dende logo, a convocatoria do Consello de Política Fiscal e Financeira. Cada vez é máis claro por que non o queren reunir, porque estou seguro que o presidente do Goberno, se unha solución para equilibrar e compensar estas pérdidas que imos ter, non é capaz de sentarse e dar a cara con todos nós. Sí, bons días. A Xunta ten elaborado unha guía de boas prácticas para as terrazas, é dicir, para unificar todos os criterios en terrazas. E, bueno, se supoño que vostede tamén sale por aí e mira un pouco as terrazas que hai, e é verdad que criterio unificados son pouco. Non sei se hai algún tipo de sistema de vixianza ou algo para evitar a veces certo feísmo nos espazos públicos, non? Con este tipo de terrazas. Unha segunda cuestión, falaba agora efectivamente dun novo presunto caso de violencia machista. Hoxe tamén serían datos do Tribunal Superior de Xustiza de Galicia que dicían que había 2 detidos por abusos sexuais a semana en Galicia. Queríalle preguntar por estes datos e se hai que intensificar un poquinho as medidas de control. E unha terceira pregunta vai relacionada coa campaña de Brown, de incendios de Brown deste ano. Estou chovendo, afortunadamente, boa parte do mes pasado, e non sei se xa hai unhas medidas adicionais, porque xa comezaron, xa houve varios incendios nos últimos días, e non sei se xa teñen intensificado o plan de contra incendios este ano. Gracias. Bueno, a primeira pregunta, efectivamente, existe unha guía de boas prácticas da Xunta de Galicia tamén en outros aspectos relacionados coa paisaxe. É certo que despois da pandemia, coas axudas que se deron a hostelería, axudas tamén para cando as terrazas están, tiveron, todos o recordamos, un auxe enorme, intentar, a través destas axudas, reconducir un pouco esta situación, que recoñezo que ás veces se dá unha disparidade, ás veces un feísmo tamén en terrazas que non debería darse. En todo caso, ao final, da guía de boas prácticas, a mesma palabra o di, salvo que estén en entornos relacionados con patrimonio, que aí o mellor sí que pode estar relacionada a autorización co entorno patrimonial, a maioría é certo que dependen da boa vontade que se instala, e tamén aí os concellos teñen moito que decir. Hai concellos, non todos, pero moitos con ordenanzas de terrazas que podrían regular esta cuestión a efectos de armonización. Por lo tanto, efectivamente, é un tema que está aí e no que deberíamos mellorar, porque cada vez prolifera máis. Eu creo que moitas terrazas en locales de hostelería onde antes non había viñeron para quedarse e, por lo tanto, deberíamos incidir máis. A seguinte pregunta, se deberíamos intensificar toda a protección das vítimas, por suposto, as medidas de concienciación tamén, e creo que isto é un conxunto, solo a reacción policial, por desgracia, non vai ser dabondo. Incluso temos visto algún asesinato machista onde había orden de protección, onde había o Biogen estaba actuando, pero claro, as 24 horas en todo momento, por desgracia, é moi complicado e ás veces se dan estas situacións. Por tanto, todo que sea intensificar, sí, pero eso a garantía de que non se vai seguir producindo asesinatos, por desgracia, non se vai producir. Xa nos gustaría. E a última pregunta, o certo é que a climatoloxía non o vou a negar, axuda a que non haxa incendios forestais. Ainda así, algún hai, polo tanto, temos que estar especialmente vixiantes, pero o dispositivo, dende que aprobamos, como todos os anos, ese plan xeral no que interveñen todas as administracións, está plenamente operativo, e somos conscientes de que nos meses centrais do ano non se pode baixar a garda, todos os dispositivos, as miles de persoas, moitísimos vehículos terrestres, aéreos, que están no operativo de verán, están a disposición, haxa mala climatoloxía do punto de vista de que haxa incendios ou non. Por lo tanto, o que temos que facer é manternos alertas, e se toquemos madera, desde logo que non se produza, traeremos todo o necesario tamén en servicio de vixiancia para que a tempada de incendios se siga desenvolvendo como ato de agora. Se fora necesario incrementar medios, por suposto que o faríamos. Están aí recursos excepcionais aos que ás veces hai que acudir, pero a día de hoxe o operativo, que é moi intenso en número e en medios para o Brao, está plenamente desplegado e eu agardo sinceramente que non sexa necesario aumentarlo. Moi ben, moitas gracias. Como dicía o conselleiro, os que poidan coller vacacións,
que supoño que algún haberá e outros moitos que non, pois a disfrutalo, e senón que sexa un mes de agosto, dende o punto de vista informativo e dende a miña perspectiva, o máis tranquilo posible. Moitísimas gracias.